Imos coa información deportiva. O Natural Sport amplía o seu paseo da fama en plena celebración polo seu 30 aniversario. Deportistas que pasaron polo club e deixaron a súa pegada foron homenaxeados polos seus fitos. Hai 30 anos que o Natural Sport iniciou unha andadura no taekwondo que está a deixar unha gran marca nesta disciplina en forma de medallas e éxitos a nivel individual e tamén de club. Este sábado viviuse no módulo de taekwondo da Feiteira en Ribeira un primeiro acto para celebrar as súas 3 décadas de vida. Estivo protagonizado por diferentes xeracións de deportistas que formaron parte desta familia e o club aproveitou esta xuntanza para homenaxear aos seus medallistas máis destacados e incluílos no seu paseo da fama. Habéis puesto la primera piedra, el primer ladrillo para la construcción de esta instalación, que esta instalación fue un sueño y un sueño que se hizo realidad. Quiero agradecer a todos los partidos políticos de Ribeira que aquí están el apoyo que han tenido y que han dado para este proyecto. El deporte a veces une más de lo que pensamos, amén de colores, de izquierdas y de derechas, de rojos, verdes y azules. Cuando la gente cree en las cosas de verdad, salen cosas muy bonitas adelante, como es esto que está aquí. Ni que decir tiene, yo he empleado al menos 30 años de mi vida en esta entidad, en este club. Afirmou estar moi orgulloso non só do conseguido e do vivido, senón que tamén... Ya le doy clase a nietos de alumnos míos, lo cual también me hace sentirme un poco mayor. Y de verdad, aunque hoy estamos aquí para rendir homenaje a todos esos medallistas nacionales e internacionales retirados en campeonatos oficiales, yo creo que el homenaje es para todos vosotros. Deportistas, padres, alumnos, abuelos, abuelas. ¿Por qué? Porque muchas veces ellos sufren más de lo que sufrimos nosotros y más de lo que sufrís vosotros y siempre os ayudan. Agradeceu a implicación e o apoio de todos os gobernos municipais que acompañaron o club ao longo destes anos. O presidente do Natural Sport, José Francisco Agrelo, foi ovacionado e compartiu unhas palabras cos asistentes a esta homenaxe e celebración do 30 aniversario do club. Daros las gracias y que sepáis que, bueno, a los que formasteis parte del club, que sepáis que esta siempre va a ser vuestra casa. Agradecer todo lo que visteis aquí. Aparte de no saber qué decir, hoy es un día en el que, bueno, tenemos a todos los jóvenes del club. Muchos de ellos ni siquiera conocen ni a la mitad de los deportistas que hoy están aquí, por lo que es algo que me parece a mí que es algo bonito, que los chavales pues conozcan parte de la historia, conozcan a los deportistas que formaron parte del club, y muchos de ellos sé que tienen ilusión de algún día llegar a estar pues en las paredes, en la zona de leyendas. E animounos a seguir traballando e mellorando para poder chegar a ocupar eses espazos. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, puxo en valor todo o conseguido por Natural Sport nestes 30 anos de vida. Creo que hai que conmemorar pois estes 30 anos de historia e ademais nun lugar simbólico como é esta sala de taekwondo, que é a culminación, como decía Juan, dun soño. É un soño no que esta entidade deportiva pois tamén se implicouse pois poñendo en marcha parte do equipamento para que vos podades ter pois unhas instalacións que non só temos que aportar ás administracións, como é pois a nosa obriga e o noso deber a hora de mellorar o que é o deporte, unha disciplina maravillosa para compartir momentos e para sumar experiencias, sino tamén que se agradece que os clubs se impliquen, aí ven tamén unha leyenda do club, que se impliquen tamén pois en poñer en marcha instalacións como estas. 30 anos inculcando taekwondo, 30 anos adestrando a deportistas, 30 anos formando esta familia que se escolle, como decían tamén os meus antecesores na palabra, 30 anos colleitando éxitos. Un dos homenaxeados neste acto foi Alex Vidal, para taekwondista que se retirou o pasado ano logo de rachar barreiras e competir nos Xogos Paralímpicos. Gracias a todas as caras invisibles, familiares, amigos e todos que facedes posible que o Natural vaya a competir a un montón de campeonatos, que se desplacen un montón de rapaces, que incluso tamén compañeiros que hoxe non están aí porque non acadaron ese baremo que se pon de medalla nacional, pero que sí para min, e creo que falo en nombre de todos, quis afirmar,
son tan importantes como a nós ou máis, porque o taekwondo é un deporte individual, pero nós, sin un compañeiro, non podemos adestrar. E a verdade é que esa xente que ao mellor non ten a nivel nacional un título, pero sí perdeu, que, bueno, eu xa vou perder, pero é emplear horas e horas que cando eu tiña que preparar un europeo, cando Lara tiña que preparar o europeo sub-21, Raúl e un montón de compañeiros, pois sí que se botaban horas dicíndolle, podes pelearme así para eu facer o que me vai facer o rival. Entón son tan importantes e eso que distingue o natural sport. A homenaxe rematou cun momento especial. Os medallistas nacionais e internacionais do club e xa retirados achegáronse ao Paseo da Fama para firmar unha dedicatoria baixo a súa foto.